O operativo de vixilancia para o control de entrada da uva foránea de cara a vendima deste 2025 contará cun importante reforzo, con máis efectivos e maior presencia policial, co obxectivo de garantir un ano máis a máxima calidade dos viños das 4 denominacións de orixe ourensás. Os representantes dos 4 consellos reguladores e da Xunta de Galicia, ademais das forzas e corpos de seguridade, mantiñan hoxe unha reunión co subdelegado do Goberno, Eladio Santos, na que lles comunicaba esta decisión. No encontro realizaron un intercambio de información e abordaron as necesidades existentes. A entrada de uva foránea nas denominacións de orixe pode supoñer diversas consecuencias: a imposición de infraccións administrativas, responsabilidade penal por delitos de fraude alimentario, a expulsión dunha adega da denominación de orixe, un importante prexuicio ao sector e mesmo a introdución de pragas. A coordinación da Garda Civil, a Policía Nacional e a Policía Autonómica é imprescindible para establecer os controis de vixilancia na busca da maior efectividade, dando prioridade á localización dos puntos quentes que requiren un control especial, como son as zonas limítrofes con outras comunidades autónomas e a fronteira con Portugal, así como o acceso ás adegas.